Dous anos que rematan con este xesto, a entrega do diploma que acredita o título a unha nova promoción da Escola de Imaxe Son da Deputación de Lugo. Han sido unos años moi emocionantes a todos os niveles. Han sido unos dos años en los que ha habido muchísimo trabajo, muchísimo esfuerzo, pero también mucha ilusión por acabar este curso y sobre todo segundo, que fue muy práctico y bueno, muy contentos, la verdad, por graduarnos. Obras de teatro que fixamos este ano, que foi unha experiencia moi bonita, e todos os proxectos, videoclips, cortos, absolutamente todo. Unha gala ambientada no Oeste Salvaxe, na que se proxectaron tres videoclips e dúas curtametraxes realizadas polos novos titulados, e que ademais conseguiu remover emocións. Pois de dous largos anos cos meus compañeiros, é un día moi emotivo para todos. Moi, moi emotivo, sí, sí. Termina e, bueno, pues, venimos a celebrarlo. Non se gradúa todos os días unha filla, claro. Os alumnos de primeiro de produción e realización foron os encargados de dirixir a gala, un exemplo máis da aposta da Escola de Imaxe Son pola formación en escenarios reais. Decidimos un año máis, pues eso, que sean ellos en planificación de espectáculos e eventos que los que organicen pues esta gala. Y bueno, como siempre, pues hay novedades, sorpresas y temática. En este caso, pues es la temática del oeste. Pues a nosa función é realizar unha gala de graduación dos alumnos de segundo. Estamos facendo, colocando todas as cámaras para poderla realizar, poderla mezclar. Bueno, tamén ambientala. Temos xente encargada de sentar a xente de fotocol, temos xente encargada do propio guión. Este ano somos unha clase bastante reducida e temos que repartir, temos prácticamente pluriempleados, digamos. Bueno, foi máis complicado con tan poucos alumnos, pero bueno, creo que solventamos bastante ben. Unha práctica que pon o broche final ao primeiro curso e que dá impulso para afrontar o último ano de estudos. Tampouco faltaron os ánimos do presidente da Fundación TIC, que defendeu un ensino gratuito e de calidade. A colaboración da Deputación con estes rapaces, pois creo que é fundamental para que eles poden buscar un traballo, un desenvolvemento da súa función, non? Creemos na ensinancia gratuita e universal para todos e en eso estamos, para que estes rapaces, pois, teñan unha boa formación. Despois de dous anos de estudos, os 25 novos titulados nos ciclos superiores de realización e producción teñen un novo reto por diante. La verdad es que tengo muchas ganas. Aunque me espere quizá el paro, tengo muchas ganas. Sí que me gusta moito a producción de eventos, pero fixen as prácticas nunha película, collínlle gustillo eso. Gustaríame seguir no mundo das películas. Son unha promoción moi buena, tanto de realizadores como de productores, e yo creo que non tendrán problema para encontrar trabajo, porque son buenos. Tampouco faltou Vizcaíno. O lucense puxo o toque musical a esta cita e pecha un círculo que comezou fai uns meses coa rodaxe dun dos videoclips. Foi un traballo bonito, un traballo que como eles ven tamén, foron vendo, eran esas primeiras veces, non? Que te asaltan un cento de dudas, pero que ao final o único que queda un recordo bonito de un traballo, pois, que ben feito. Entonces, pois, a verdade é que para min é un placer estar hoxe aquí. Un día de celebracións e felicitacións ás que nos tamén nos sumamos.